sea, empezar a ver canto me dá, cantos valorada. Estes son os trofeos cos que Fernando Ibarra volveu do Ironman celebrado en Lanzarote o pasado sábado. A semana pasada contábanos nesta canle que se marcaba como obxectivo baixar das 14 horas. O obxectivo cumprido con éxito, pois finalmente tardou 13 horas e 11 minutos en rematar unha proba que o primeiro clasificado finalizou en 8 horas e media. O chantadino xa está de volta na nosa terra e quixo compartir con Tele20 a súa experiencia. A experiencia foi tremenda, foi mitad épica, mitad aventura. A verdade que foi moi dura, eso sí, pero a verdade que moi recomendable. A día de hoxe, xa unha semana casi despois, a verdade que as sensacións son moi positivas e con gañas de facer algo máis. Ás 7 da mañá, tal e como estaba previsto, comezou a primeira proba, os 3,8 km de natación. Primeira sorpresa do día, debido ás adversas condicións climatolóxicas. Así viviu o chantadino a primeira das 3 probas. A proba foi dura, partimos ás 7 da mañá para a natación. O que nunca sucede en Lanzarote que chover, nos quedou diluvio, que non é que importara moito, porque xa dentro da agua será igual que chova que non, pero si influiu na oscuridade da saída, que non vías as bollas que che marcan o canal de natación. E, bueno, aí influiu un pouco, pero, bueno, a agua estaba un pouco máis fría dos que estaban os días anteriores, claro. Pero, bueno, a natación para min foi ben, pese a quedar cortado na segunda bolla. Houve 3 persoas que quedaron debaixo afogadas ao recortar na bolla, entón as lanchas se meten para facer o corte, para que poder rescatar esa xente, e eu me vin cortado no segundo grupo, que xa nos fixeron por dar unha volta moito máis grande, e entón, bueno, aí xa quedas fora de todo, non? E aí cambiei o chip e dixen, bueno, aquí vamos a disfrutar xa, porque aquí non, a gañar tampouco nunca fun, non, pero, bueno, a facer un bon tempo, si sempre sales con esa idea. E, bueno, xa salí máis relajado, fixen a segunda volta de natación xa moito máis tranquilo. E ben, un tonazo de xente que hai nadando a vez, e eso, os típicos golpes, típicos tragaderas de agua e eso, pero, bueno, ben, porque eu contaba de sufrir aí, a verdade que saliu ben. Despois foi a quenda da proba de bicicleta, cun total de 180 km. A bicicleta foi moi ben, se me deu moi ben, había moitísima subida, sabía, pero pasou levaba moi entrenado, o calor foi moi forte, o vento contaba con il, pero a verdade que si en zonas como o Mirador do Río, por aí, o vento rachado que tiraba bastante xente da bicicleta, a verdade que si poñía os pelos de punta. Levaba un pequeno contratempo nun pé, o cal me restou un pouco, pero, bueno, a bicicleta levei ben. Chegaba entón a proba de maratón, con eses 42 km por percorrer. Unha frase chega para definila. A maratón foi moi dura, É por elo que non dubida a hora de sinalar o tramo máis duro. Sempre o último, o que che falta sempre é o peor. A pesar da dureza da proba, o atleta chantadino saíu moi satisfeito do Ironman e non descarta repetir ou enfrontarse a outros retos similares. Non sei se iba moi mentalizado ou me pintaron moi negro, pero, a ver, pese o que se sufre, pese o difícil que é, con gañas de facer algo máis. Quizá de un duro man dentro dun ano ou 2, a ver. Polo de pronto, Fernando Ibarra xa ten por diante un novo reto, a carreira de 800 km en bicicleta entre Madrid e Lisboa que terá lugar o próximo mes de setembro. A próxima é unha proba de MTB en non-stop, que chaman, a versión que hai son Madrid-Lisboa, 800 km en 3 días. O máximo que se pode levar son 3 días. E non-stop, quer dicir que non hai paradas, o sea, non hai para comer, non hai para dormir, non hai para nada, o sea, tú te buscas a vida para levarte a comida, comer sobre a bicicleta, manterte desperto e chegar canto antes a Lisboa, que é do que se trata. O chantadino xa ten compañeiro para esta nova aventura. Vou facer con un compañeiro, un amigo que fixen aí no Ironman, no hotel onde estábamos, nos fomos coñecendo un pouco durante a semana, todos os que estábamos aí, un rapaz italiano, pese a non falar, ou a falarnos pouco, o día do maratón o vin na última volta, estaba vomitando, dábamos voltas xusto ali nun cono. Eu, cando pasei para lá, o vim vomitando, e cando viñan para aquí, estaba xa tirado, estaba deitado, e, parei, eu axudei a poñerse de pé, a dicirlle que sí, que daba acabado, e aí sí veo, empezou a moverse pouco a pouco,
Pero, bueno, xa ele decía que daba ido. Entón, bueno, segui a miña carreira, a noite, pois, veu agradecer, non, de que esa pequena axuda. E xa o día seguinte, pois, falamos, xa con máis tempo, e iso, eu lle comentei o tema desta proba, e me dixo de vir, de que el viña desde Italia e a facía comigo. Desde aquí desechámoslle moita sorte en vindeiros retos a Fernando Ibarra, o Ironman Chantadil.